eu non deixo de sorprenderme, a mí é que me encantan, me gustan. Cruceiro, arriba, e peto de Acibido. Me preguntaban o outro día quen facía estas obras. Eu diría que unha gran parte delas se facían por devoción de unha persoa ou de varias persoas que querían facer un culto ás ánimas. Que era o culto ás ánimas? Na maioría dos casos, aquí, por eso se chama peto, hai unha ochiña e se lle poñían ou ben en cartos, ou ben en especies, podían ser millo, patatas, cereal, calquer cousa, que esta xente vendía, comercializaba e administraba para intentar salvar ou facer misas de salvación para salvar a esta xente que nadie había pedido por ela e intentar salvalas do lume do inferno, porque pecados todos temos, había que... E bueno, hai a crenza de que se ti rezas por alguén, pois estás intercedendo por el e que lle vas librar parte desa condena, estar ardendo aí abaixo. Mais ou menos isto podía ser a explicación de quen... E a finalidade era esta. Esta en cuestión é espectacular, é unha gran obra. Aí están quen o fixo, pola parte de alá, quen o patrocinou, Miguel Fernández e a súa muller María Garrido Boente. Pola parte de alá está o autor, estaba falando que ten máis de 100 anos este conxunto. Sí, pois mira, casi, eu diría agora, igual me meta a pata, pero sobre 150 anos. E ademais, parece ser que hasta incluso podías conseguir reducir esa condena a arder de vivo. Aí reza que se ganan 5 anos desa condena ao lume se rezas 3 Padres Nuestros, un credo e unha salve. É fermosísimo. E bueno, é curioso que neste sitio de Gaxate a mí me sorprende a devoción que había ás almiñas, como lle chaman a moitos sitios, as almiñas do purgatorio. Algúns están perfectamente conservados. E aunque creo que ahora a Iglesia, eso de que haya ceo, inferno, e ese estado intermedio do purgatorio xa non existe, pero no imaginario, na nosa crenza, nos seguimos considerando de que ainda hai ese espacio do que pode salir e encontrar ese paraíso. Sí, porque en Galicia, cando un finaba, sempre iba camiño do paraíso. E seguimos tendo nelo. Precioso este conxunto. Acibido, Gaxate, a Lama. Hasta logo. A mí me encantan. Isto é arte. Arte popular.